eu comprendo perfectamente a indignación dos rapaces e rapazas, xóganse moitísimo, e, polo tanto, teñen dereito a exixir que fallos que a eles non se lles toleraría en ningún caso, que tampouco os que os examinan poidan cometer ningún fallo. E tamén a indignación das súas familias, eu creo que da sociedade en xeral, que pensamos que este tipo de fallos non poden darse. Creo que é boa autocrítica, moita máis da que houbo. Vanse a coñecer agora os criterios de avaliación. Esperemos que sexan en beneficio de todas as persoas que poderon sufrir os persuicios dos fallos cometidos. E nós xa sabemos que xa se sabe, porque con anterioridade a que coñeceramos estes fallos, as probas da semana pasada, xa estábamos reclamando unha maior participación. A Xunta de Galicia realiza moitas oposicións con moita xente ao longo do ano e, por lo tanto, creo que podemos aportar, por exemplo, algún partido político da oposición se opoñía frontalmente á participación da Xunta de Galicia. Bueno, pois, espero que ahora rectifiquen despois do que vimos. Simplemente queremos contribuir a garantir que as cousas salgan do mellor xeito posible. Tempo haberá, e tempo será dentro de pouco, de que se coñezan as nosas propostas. Agora mesmo, insisto, están pendentes de coñecerse os criterios de avaliación. O que hai que facer é intentar corrixir os fallos cometidos moi recentes que perxudiquen o menos posible antes que propoñer propostas de efectuar propostas de solución que as faremos e, por suposto, as daremos a coñecer en breve.